Buenos días. Hoxe vou facer un arroz con verduras. Algo sencillo, polo que hai pola casa, sin complicarme a vida. Bueno, aquí botei xa un denteño de allo con un pouquinho de perixel que teño sempre na nevera, algo así, como un adobo. Entonces, isto vai todo así rápido, non vos compliquedes. Cebola, zanahoria, todo así en trociños gordos. Zanahoria, pimiento. Ahora esto vamos a deixar que se sofría un poquito. Todo así, ben sofrito. Además, teño aquí calabacín. Teño tomate, pero o tomate deixo para cando teño pasada a verdura, porque senón, como solta auga, entonces a verdura cóceseme en vez de pasar. Teño aquí un vaso de arroz redondo do que hai na casa. Tampouco non vos compliquedes, que sale todo rico. E teño aquí un medio litro de caldo de verduras. Indellei de botar tamén un vasiño de agua, porque eu por cada vaso de arroz botolle 3 de líquido. Entonces, pois, ahora teño aquí o caldo, pero depois indellei de botar algo de auga, vale? Pois agora vamos, que se nos vaya pasando ben isto. Bueno, pois agora a verdura xa está blandita e voulle botar o tomate. Xa vedes que non leva pimiento verde, só leva rojo, pero bueno, porque non o tiño, que senón, pues tamén lle botaba. Quero dicir, con isto, como digo sempre, que tú fai co que teñes na casa, que non tes pimiento rojo, e só tes verde, pois verde, que non tes tomate natural e telo, pois de bote, Quero dicir que se pode facer a mesma comida e non ten que estar aí todo perfectamente, que non lle falte nada, sabedes, os trozos grandes para que se encontre, porque claro, é arroz con verduras. Entonces, pois eso. Vamos deixar que se pase un poquinho o tomate. Bueno, pois xa vedes que isto vai bien tempo para toda a verga. O arroz. Agora pasamos un poquito o arroz, rehogámonos un poquinho coas verduras e despois xa lle botamos o caldito. Xa teño tamén aquí un vaso de auga e o caldito, e se vedes que vos queda un pouquinho, que vos fai falta un pouco máis de líquido, pois botadelo, que isto non é unha ciencia, bueno, dicen co arroz que sí, pero bueno, é o gusto. Xa sabedes, o gusto dos da casa. E da cociñera tamén algo. Pois agora o caldito. Aí vai. Moi bien. Perfecto. Mira de que boa pinta, vedes? Con 4 verduras e un poquito de arroz, fais unha comida enseguida. Bueno, pois algo máis. E hai outra pota tamén, pero bueno. A min, aquí gustanos moito así, Agora vamos a botar a auga así vai, 3 vasos, vai un de arroz e 3 destes, 2 de caldito de verduras e outro de auga, vale? Voulle botar a cúrcuma, que non lle botarei. Eu non uso colorantes, ou azafrán ou cúrcuma, pero que a cúrcuma leva moitos anos xa con ela e a min gusta, hasta o olor que deixa. Bueno, pois agora que vai a cocer. Bueno, chicas, xa vedes, chicas e chicos e todos, xa isto xa está. Eu sempre cociño o arroz destapado, sempre. Despois, cando xa está, pois tapo para que repose un pouco e listo. Vale? Veña, pois que aproveita todos.